Ola amigos, como estáis? Somos Ángela e Antía, alumnas do Colexio Mercedarias Ferrol. Quixemos participar na Feria de Galiciencia, que este ano está ambientada na neurociencia e saúde mental, polo que fixemos un experimento sobre a meditación e a concentración. A nosa hipótese é que a meditación axuda a mellorar a concentración, polo que a uns nenos da secundaria pasámosles uns test antes e despois das 5 sesións de meditación que realizamos durante os recreos dunha semana. Como conclusión do noso experimento, a nosa hipótesis foi certa, todos melloraron, pero os nenos melloraron máis que as nenas e os de menor idade melloraron máis que os de maior idade. Moitas grazas pola súa atención.